O Concello levantou a recomendación realizada o pasado luns pola tarde de non bañarse nas praias de Coroso e a Corna por un episodio de contaminación microbiolóxica. O Executivo local tomou esta decisión esta mañá tras recibir o correspondente informe da Xunta, ao resultar favorable á última analítica realizada nestes dous areais. Esas análises chegáronnos no día de hoxe, son unhas análises que están correctas e, polo tanto, imos levantar no día de hoxe esas recomendacións de non bañarse. O equipo de goberno quixo saír tamén ao paso das críticas vertidas polo Partido Popular a raíz deste episodio, nas que acusaba o goberno municipal de falla de transparencia ao fundamentar a súa decisión de desaconsellar o baño nestes dous areais en base a unha análise de sanidade do pasado mércores, cando, segundo eles, existía outro informe posterior, en concreto do domingo, que xa daba niveis aceptables, algo que negan dende o goberno municipal. Informamos, tan pronto soubemos deses episodios de contaminación por parte da Consellería de Sanidade, que se nos notificou vía rexistro. Non recibimos até hoxe a comunicación de que as augas estaban aptas para o baño. Polo tanto, esa comunicación que fixo o Partido Popular dende a oposición de Ribeira creemos que é irrespetuosa e, sobre todo, falta a verdade ao dicir que o goberno municipal dispoñía dos informes favorables de que se podían levantar esas recomendacións de non bañarse. Yo no sé si algún miembro de la oposición tiene algún contacto con otras administraciones y se ocultan información al Concello, porque este Concello, los datos que dispone son del día de hoy en el registro de entrada en el Ayuntamiento, 9 de agosto, que es hoy. Hoy es cuando nosotros recibimos esa notificación de que es apta para el baño. O goberno tripartito mostrou ademais informes anteriores dos que hai constancia no rexistro do Concello, con episodios similares en praias como a do Prado en Corrubedo en 2019, na do Porto en 2021 e na de Castro Catía en 2022, entre outras, dos que o goberno anterior, segundo eles, non informou, a pesar de ser de parámetros de contaminación moi superiores aos detectados agora. Ocultaron esa información a sabendas de que se recomendaban, pois, en certos momentos do ano, non bañarse neses areais, incluso con picos de contaminación moitísimo máis elevados que os que tivemos na Castro e na Catía. Hubo episodios anteriores nos que a anterior corporación decideu non dar traslado á población da situación que había. Estos feitos son, cando menos, sorprendentes e deberían dar explicacións deles.